Bueno, continuamos co segundo relatorio da tarde con Álvaro Rodríguez Resino, cun relatorio titulado O mundo labrego, arqueoloxía e historia do campesiñado alto medieval galego, onde vamos a intentar aportar as chaves fundamentais que consideramos para poder axudar a entender o campesiñado medieval, tanto desde o seu punto da subsistencia como as implicacións socioeconómicas e políticas. Álvaro é doutor en Historia e Arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela e no ano 2005 recibiu o Premio de Historia Medieval. Cando queiras. Buenas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores deste encontro arqueolóxico invitarme a tan importante evento. A verdade é que é un regalo estar aquí con todos vos, compartir esta humilde investigación que iniciouse fai xa unha década, culminou en parte na lectura dunha tese doutoral na Universidade de Santiago baixo a dirección de Raquel Casal no 2008. Entón, fun sumando máis achados arqueolóxicos e máis ferramentas teóricas para facer unha reedición dunha tese que está xa moi avanzada e espero publicar ao longo deste ano. O que imos facer, a miña proposta é tratar de facer entendervos como a Alta Idade Media é un período formativo fundamental para entender a formación da Galicia posterior, sobre todo no que se refire aos trazos da sociedade campesiña medieval e moderna, que vai chegar ata o século XX. Para estudiar esta sociedade campesiña temos dúas fontes, as fontes documentais, que xa están moi tratadas por varios autores, e as fontes arqueolóxicas, que son unha aportación novedosa que confirma certos evidencias documentais, pero tamén aporta evidencias novas que non están documentadas. O planteamento teórico de partida para entender unha sociedade campesiña é que podemos entender calquera sociedade a partir das bases materiais da existencia, de como vive esa xente en tres aspectos. No eido da produción material, tanto que son a produción agrícola como a produción artesá, o intercambio e o comercio, a relación co ecosistema e o conxunto de recursos no que se inserta e como se organizan os recursos, a propiedade dos recursos para acceder a estes. De acordo? Vou ir un pouco rápido, pero hai pouco tempo, espero que se entenda ben. Nunha sociedade labrega, isto ten unha formulación moi concreta. En primeiro lugar, temos o núcleo, que é a casa labrega, e o centro social e de traballo. Nunha casa labrega, a familia e a man de obra e tamén o núcleo social básico. De feito, nunha sociedade labrega non existen os individuos como si, sino que a xente está implicada sempre nunha familia. Por exemplo, nas fontes modernas, cando se fai un censo de aldeas, non se fala de individuos, fálase de lumes, de lareiras, entendendo que cada familia é o núcleo básico. Cada familia despois pode ser unha familia ampla, unha familia menos ampla, pero sempre isto é entendido o núcleo fundamental da sociedade. As casas labregas organízanse en aldeas, que son as unidades mínimas necesarias para conseguir subsistir nunha economía de autosubsistencia e que teñen unha economía baseada nos lazos de apoio mutuo. É dicir, nunha aldea, as casas labregas apóianse entre elas para apreparse o espacio dos recursos e tamén para axudarse entre elas a hora de explotalas. Nunha sociedade labrega, isto sabemos ben gracias á antropoloxía e economía política, hai dous tipos de propiedade, a propiedade privada e a comunal, que están imbricadas de xeitos concretos en cada caso. A casa labrega, además de espacio habitacional e tamén productivo, é complexa. Inclúe os centros de produción agrícola e gandeira, tamén centros artesanais a casa, as construccións anexas, os currais, os campos, as hortas, e tamén todas as terras propias de cada casa e máis os dereitos de explotación sobre o comunal, tanto na aldea como fora da aldea. Aquí temos dous casos de casas labregas galegas. Neste caso vemos aquí a casa e o almacenamento, que é algo moi típico, non? E aquí no lado vemos unha casa que vemos a casa principal, vemos cortellos, vemos os aparellos agrícolas, vemos unha horta dependente da casa. É dicir, é todo un conxunto productivo e familiar. A familia labrega ten aí todo o que precisa para vivir. É o centro da vida cotiá. E a casa labrega ten que cumprir unha serie de fondos de reemplazo, ten que cumprir unha serie de necesidades materiais, que isto está sacado dun autor que se chama Wolf, que é básico, que é o fondo de reemplazo, que a produción básica para subsistir ano tras ano. Ten tamén que producir un fondo ceremonial, que é un fondo que está destinado ás tarefas, digamos, ás relacións sociais con outras casas, por exemplo, para aportar para festas populares, para festas en común, para cualquier tipo de traballo comunal que poda existir. E despois un fondo de renda, que é un fondo que se
aporta para pagar rendas e outros impostos no caso de que existan. Bueno, as casas labregas conforman aldeas máis ou menos conxuntos, como xa comentábamos, máis ou menos grandes, de aldeas que están sostidos por lazos de reciprocidade entre iguais. Nas aldeas pode haber diferencias sociais, pero sempre hai un lazo básico que é a reciprocidade, o apoio mutuo, dentro da economía de subsistencia. E unha aldea ten dúas características básicas. Ocupa un espacio limitado, exclusivo para os seus membros, onde os seus membros teñen a propiedade das terras que os reparten, e só os membros da aldea poden acceder a esas terras, e os seus membros están emparentados entre sí de certos xeitos. Vale? De acordo? Aquí vemos un exemplo de dúas aldeas galegas, vemos aquí o conxunto de casas con todos os campos alrededor, e isto, sacado de Ballesteros Arias, é unha foto aérea dunha aldea, que vemos aquí a aldea, coas cortiñas, as hortas de cada casa, alrededor as agras, que son os espacios de explotación intensiva de cereal que están repartidos entre as casas labregas, vemos o bosque e o Monte Baixe de Toxos, que son ser xa espacios de explotación comunal. E vemos aquí dúas fotos da Galicia de non fai tanto tempo, no que vemos as prácticas de apoio mutuo, tanto, por exemplo, na sega como no arado dos campos. Isto, os máis vellos de Boiro, seguro que o poden lembrar tamén o tema da eira, o mallar, etc. Hai fotos por aí de mallos comunais. Isto é unha característica das aldeas, das casas que se xuntaban para axudarse entre elas. Non é algo que é típico das aldeas en todo o mundo. As aldeas tamén se insertan nun ecosistema con as características específicas que determinan os recursos disponibles en cada caso. Non? E no caso galego temos o modelo cóncavo, non cónvavo, que aparece aí, vale? Que é moi específico e que determina o tipo de recursos que hai disponibles no ecosistema galego, que máis ou menos é isto que temos aquí, que está aquí explicado, que vemos que, no que sería un val clásico galego, vemos que a zona media serían as zonas de explotación de cultivo máis intensivo, de cereal, basicamente. A zona máis baixa, que a zona perto dos ríos, a zona húmeda, sería unha zona de pastos, que non é adecuada para o cultivo de cereal. E despois vemos a zona do monte, moi simplificada, que está feita para cultivo extensivo, é dicir, estivadas as rozas ou para aproveitamento forestal ou gandeiro. E, por último, en unha sociedade labrega conviven dous tipos de propiedade, a propiedade privada e a propiedade comunal. A propiedade privada é para os recursos de uso restringido, por exemplo, un campo para sementar trigo. Iso é algo restringido dunha casa labrega. Se unha casa labrega emprega ese recurso, non o pode empregar outra. Entón, aí entra a propiedade privada. Despois temos os bens comunais. Os bens comunais son para recursos de uso compartido. Por exemplo, un pasto. Un pasto é un recurso que poden empregar varias casas, de acordo? E, ao mesmo tempo, entón, a organización dese recurso, da súa explotación, faise mediante unha institución que son os bens comunais. Cada un destes tipo de propiedades, cada un destes sitios de organizar a propiedade ten unha plasmación espacial, que non vamos a entrar neste tema porque é bastante complexo, pero que tense identificado, por exemplo, para a idade do ferro en inglesa, para espazos agrícolas, por exemplo, nos Alpes ou no Sudeste Asiático. Hai bastante bibliografía sobre o tema e o coñecemos bastante ben como os xeitos de propiedade segmentan o espacio e fan patróns de distribución espaciais que despois poden estudarse arqueolóxicamente. Aquí vemos un exemplo de propiedade privada, que sería a casa campesiña, vemos unha familia, e a propiedade privada regúlase pola herdanza. A herdanza é fundamental nunha aldea e, polo tanto, as familias son as que transmiten este tipo de propiedade e a pertenencia a unha familia o que regula o acceso a esta propiedade privada. E despois temos os bens comunais que están regulados por estas opcións, por unha serie de reglas de goberno específicas que están moi ben explicadas na obra dunha Premio Nobel de Economía que chamase Elinor Ostrom e que inclúe os recursos de uso compartido como poden ser os bosques, as pesqueiras, os montes, os pastos, etc. Vale. Isto é, digamos, o plantexamento teórico inicial, moi rápido, espero que claro, de como podemos entender unha sociedade labrega, e imos ver como isto se aplica na sociedade rural altomedieval. Na sociedade rural altomedieval temos esta realidade concretada no casal, tal como aparece na documentación fala do casal, que é a casa labrega, a unidade básica de socialización e produción agraria. Temos a aldea, no que se chama a vila.
A vila é a agregación de casais baseada no apoio mutuo onde se combinan ambas propiedades. Temos o val, que é o espazo entre vilas, o lugar onde aparecen outro tipo de bens comunais compartidos de xeito máis amplio, que veremos cales son, e despois temos as igrexas como espacios institucionais para as comunidades labregas onde podemos ver este tipo de relacións sociais e como se articulan. O casal, por exemplo, o coñecemos moi ben documentalmente, tamén o coñecemos a vila, coñecemos algo pior o val, que sobre todo o coñeceremos arqueolóxicamente, e as igrexas coñecemos tanto documental como arqueolóxicamente. Estos son os xacementos considerados no estudo que vemos aquí, que son aproximadamente algo máis de 20. Vemos como están divididos entre igrexas, límites de vilas, lugares de habitación, xacementos agrarios, etc. Imos ir un pouco máis rápido. Vemos o casal medieval, alto medieval. Nel podemos identificar unha serie de oficios tradicionais, albañilería, carpintería, olaría, ferrería, etc. E unha serie de produtos agrogandeiros que podemos identificar mediante unha serie de análisis arqueolóxicas. É isto o que temos de casais medievais. Vemos restos de muros, pavimentos, lugares de almaceamento, de diferentes xacementos que vemos aquí, que podrían ser os restos do que vemos aquí. Isto podría ser unha imaxe do que sería un casal alto medieval, digamos, feito fai case, uns 100 anos, basicamente, pero están aí presentes as mesmas cadeas operativas, o mesmo xeito de construir. Aquí temos algo que aparece moito, que son os silos de almaceamento, que aparecen moitas veces asociados a este tipo de casais. Neste caso, arriba vemos os do bordel, escavados por Víctor Rúa. En estos, na zona do Franco, onde aparecen a parte os restos da recubrición para guardar o gran, etc., para que non entre sumidade. Canto? Vale. Despois temos a vila alto medieval, que consta duns límites externos que limitan o terrado ocupado e que ten unha organización interna dos recursos productivos moi específica. Coñecemos documentalmente, veremos arqueolóxicamente como tamén comezamos a coñecela. Esta vila alto medieval, sendo como é unha aldea, na documentación aparece claramente como unha agregación de casais, que forman esta unidade mínima de socialización e explotación agrícola entre os campesiños. Temos un primeiro exemplo de característica de como é unha vila alto medieval nos límites. Isto é unha reconstrucción dunha vila alto medieval feita por López Alsina, que ten a característica de que foi despois, no momento da feudalización, fosilizada cunha serie de marcos que marcaban os seus límites. Isto está en Padrón, na vila do Pedroso. E vemos como está aquí os casais, non coñecemos como eran os casais, pero vemos que ocupa a zona agrícola de aproveitamento intensivo, a zona máis perto do río, que serían zonas máis húmidas, dedicadas a pasto, e as zonas de monte. Ocuparía todo este conxunto de recursos para explotalos dun xeito moi característico que podemos ver aquí. Gracias á arqueoloxía podemos comezar a topar as explotacións agrarias que hai dentro das vilas. Isto está todo feito pola xente do Incipit. Vemos os campos de cultivo permanentes, que serían aquí como este de Abadín, con marcas de arado. Vemos as terrazas agrícolas como as do Monte de Gallás, que son terrazas creadas especificamente para o cultivo. Temos aquí, noutro caso, este tipo de limitacións, que son delimitacións feitas no monte, seguramente relacionadas con estivadas, que é o aproveitamento extensivo do monte mediante rozas e queima. E temos aquí outro tipo de limitacións no monte, que son as de Cotobello, que tamén están relacionadas con esta explotación do monte que se podería facer nas vilas altomedievais. Todo isto ten unha cronoloxía que, por exemplo, está do século VI-VII, comeza no século V, pero o maior aumento está no século X. Esta ten unha cronoloxía tamén moi similar. E máis aló da aldea, existe unha realidade que só comezamos a coñecer agora arqueolóxicamente, no que hai unha serie de sistemas de explotación en zonas que son claramente de recursos de uso compartido, non ocupados por vilas. Son bens comunais explotados a nivel do val ou da comarca, e que na documentación, segundo López Alsina, aparecen como a unidade política social e económica de maior nivel que deu a sociedade labrega altomedieval. Despois temos outras unidades políticas xa vinculadas á monarquía galega e asturiana, pero o val aparece como a maior unidade dentro do que sería o mundo labrego. Estas zonas serían zonas de explotación gandeira e forestal e non agrícola. Por exemplo,
Isto é unha foto do Barbanza, os xacementos que temos no Barbanza arriba, estas cabanas de pastores son claramente, do meu punto de vista, zonas de explotación de uso común, están relacionadas con zonas de explotación de uso común na serra de os asentamentos que habería no Val, de acordo? Temos máis xacementos, temos a Mourela, que está excavado por Fábricas e Bonilla, que está nas Pontes, que apareceu tanto unha frolla para aproveitamento de madeira para facer carbón, como restos dun chozo de gandeiro que basicamente do século XV, pero hai evidencias posibles do século X. E temos outras evidencias, como por exemplo Covairós, que por riba do xacemento paleolítico hai un xacemento de explotación claramente gandeiro que está relacionado con esta zona de aproveitamento conxunto de pastos, vale? Neste caso, en Covairós, aparte de verse claramente, hai un silo, hai varios silos de almacenamento de comida, e seguramente había un sistema que era o sistema de por vez, está relacionado con un sistema que se coñece etnográficamente co sistema de veces, no que os veciños facían unha transhumancia corta, estacional, subindo o gando o monte en verán, para aproveitar os pastos de verán, e despois en inverno baixaban o val. É posible que sexa un sistema deste tipo que, por exemplo, coñecemos no Suído. Vale? E, por último, temos as igrexas rurais altomedievais. Falamos de igrexas non vinculadas a poderes aristocráticos, que tamén hai neste momento, e que teñen unha serie de características común. Pablo Díaz afirma que moitas destas igrexas son igrexas monásticas e que reproducen as relacións sociais do momento, no sentido de que eran fundadas dentro das comunidades campesiñas. Os propios campesiños fundaban as súas propias igrexas, dotabanlle un tipo de regla monacal moi específica, e esas reglas reproducían as relacións sociais dentro destas comunidades campesiñas. Teñen unhas características moi específicas, como son o seu pequeno tamaño, que son estar asociadas a necrópolis, varias delas escavadas na rocha. Pode haber sartecos ou enterramentos preeminentes, ás veces normalmente asociados a presbíteros ou os responsables do culto do templo. Nos casos escavados, estas necrópolis son amplas. Posteriormente, pode haber dos fenómenos, que o seu abandono e desaparición, que se converten en capelas, ou que por riba se edifican unha igrexa románica. Este é o exemplo de San Vítor de Barxacova, no que aquí arriba habería unha pequena capela. Este é un cemiterio que seguramente estaría ocupado no século IX e X, e que estivo en uso durante toda a Idade Media, que sería o exemplo de conversión en capela. E temos varios exemplos, por exemplo, as encrobas, que hai evidencias anteriores, a Odrobello, que é outra evidencia dunha aparición dunha igrexa alto medieval cunha necrópole asociada. Isto é un exemplo dunha das tampas que pode aparecer, esta é a tampa de Leocris que apareceu na zona ourense, vale, asociada tamén a unha destas igrexas. Isto é o exemplo de San Martín de Prado, no que nos muros dunha igrexa románica apareceron restos dunha construcción prerrománica anterior moito máis pequena e moito máis reducida, que sería outro exemplo deste tipo de casuística destas igrexas. Vale. Temos na cronoloxía destes xacementos, temos, desde o meu punto de vista, temos unha etapa formativa que é alrededor do século VII, no que aparecen as primeiras igrexas monásticas rurais, e identifícanse arqueolóxicamente as primeiras estruturas e casais agrícolas que perviven durante toda a Idade Media, teñen unha longa pervivencia. Este fenómeno parece madurar e crecer nos séculos VIII e XI, onde tamén hai unha explosión na aparición destas igrexas rurais, e a realidade de Labrega aparece documentada tanto nos documentos como arqueolóxicamente como algo consolidado, de acordo? E a partir do século XII procese unha feudalización desta realidade, no que os poderes externos fanse co control, digamos, destas sociedades e inducen unha serie de cambios, como, por exemplo, a desaparición da vila como aldea e a aparición da parroquia feudal, que está na orixe das parroquias actuais, en moitos casos, de acordo? Tanto na súa expansión territorial como na súa configuración. Xa para rematar, esta sociedade de Labrega xurde dun período previo, no que temos a descomposición do Estado antigo, a formación dos reinos germánicos e o fin da estrutura agraria antiga personalizada nas vilas. Durante estes séculos, durante este tempo, sobre todo a partir do século X,
vai aparecer un fenómeno que é o crecemento dunha aristocracia e unha monarquía cada vez máis fortes que desembocará na formación do feudalismo. Vale? Bueno, isto é quise facer un resumen moi resumido do que a casuística arqueolóxica histórica destas sociedades labregas altomedievais. A min o que me interesa é, por exemplo, é que entendades que nesta época aparecen os trazos básicos do que sería unha sociedade labrega medieval galega. E, por exemplo, o que temos en Boiro, na Serra, son os primeiros exemplos coñecidos en Galicia da aparición de sistemas de explotación de recursos compartidos, claramente campesiños, de acordo? E por toda Galicia comezan a aparecer tanto estos casais altomedievais como restos arqueolóxicos de vilas, de lugares de explotación agrícola, lugares de explotación gandeira que mostran a aparición dunha realidade que históricamente non é algo, digamos, espectacular en canto ao registro arqueolóxico, pero sí que é moi importante históricamente porque o campesiñado, isto saben moi ben os historiadores modernos e contemporáneos, é un dos actores fundamentais dentro da historia galega, vale? Xa está.